Moi boa tarde, queridiñas xentes. Estamos empezando xa casi na segunda semana de setiembre e aquí xa se acabou o verán. Poden vir algúns días así de sol, pero xa empezou a chover e a facer frío e a estar nublados e así. E hai uns traballos na horta que hai que empezar a facer. Entre eles, recoller sementes para jardar para ter para o ano que ven. Hoxe vou recoller unhas cuantas e invito-vos a mirar como eu o fago, se vos apetece. O de recoller sementes para jardar para ter para o ano que ven, para poder sementar as túas propias sementes e tal, non é que haxa unha fecha que dixas chegou o tempo de jardar sementes, porque eso depende de cada planta. Cada planta madura en un tempo e hai sementes que se jardan en xaneiro, outras en marzo, outras en setiembre, outras en diciembre. Eso vai a depender da maduración da planta. Por exemplo, este tajete que teño aquí, as sementes recóllense a finales de verán, agora mismo, por exemplo, en setiembre, pero xa desde a primavera se poden jardar as súas sementes. E o xeito bo de jardar a semente de tajete, bueno, este é clavel chino se lle chama aquí. As flores que xa están secas, estas, poñelas a secar. Aquí onde eu vivo hai nas que poñer a secar, porque agora xa en setiembre, cando ven o tempo de jardalas, xa están húmedas, porque aínda que non lle chova, collelle o rocío da mañán e da noite, e mollas pola mañán máis pola noite. Hai nos que jardar non tapados, nin en nada de plástico, nin en bolsas, nin en tuppers, nin en cousas así. É mellor jardalos en unha caixiña de cartón e que lle deu aire. Esta flor aínda está perfecta, aínda un par de meses máis ou 3, esta aguanta moito o frío. Pero estas flores que xa secaron, esta non, porque aínda está verde. Fijadesvos que aínda está verde. Pois esta non. Pero estas, que xa están secas, estas son as que collo eu. Quitolle isto de arriba, que lle sale moi facilmente, que era a flor, non vale para nada, pode ter humedad e estropear as sementes. Isto é o que eu jardo. En un par de meses ou así, abroas e estas serían as sementiñas. E jardoas, pois, hasta febreiro, máis ou menos, que é cando as semento. E cando as volvo a plantar xa, poden ir en sementeiros ou xa directamente en sembra directa, botanse así na terra, onde as queiras ter, e senón en un sementeiro pequeniño, e despois podes arrincar as plantas e plantalas onde mellor che pareza. Outra das plantas que eu planto moito na miña horta porque me encanta o seu olor, porque me gusta, como sabe, que a comemos, pero aparte é unha das beneficiosas en atraer así insectos beneficiosos para a horta, non? Para traballarmos aquí en simbiosis gratuitamente. A albahaca, por exemplo, aínda non está para recoller. Hai que esperar hasta que estes estean totalmente castaños, secos xa prácticamente. E despois é moi fácil de jardar, voulo explicar agora en verde, porque depois ao mellor non me acorda cando os jarde, de vos enseñar como é. Entón, cada floriña destas é unha semente, é unha boliña, pero xa se jarda todo xunto. Isto sale moi ben cando estea seco, agora tamén, facéndolle así ao revés, daslle así ao revés. Vedes? Huele de maravilla, aínda que sean as sementes verdes. Estas non valen para plantar, porque aínda non están maduradas. Aínda teñen que botar moito tempo aquí na horta. E jardaríanse hasta primavera, hasta que pasen os primeiros fríos fuertes alá en enero ou febrero, xa se podería volver a sementar. Tamén pódese facer unha sembra directa, donde a vayas a querer,
ou sembrala en sementeiros e despois trasplantar as plantas. Outra das sementes que xa teño eu para recoller son os girasoles. Se queredes plantar girasoles, podedes comprar calquera tipo de pipa que non estea tostada nin salada, o sea, tería que ser unha pipa destas que venden en almaséns, que venden alimento para animales, e esas pipas que venden para que coman os loros e así, esas que están sin tratar, sin tostar, nin sin salar, que son crudas, esas valen vos para plantar e para sementar. A que está para jardar é esta. Entón, eu o que fago é cortala por a parte de atrás. A ver, vamos a quitar esta de aquí. Cortoa por aquí, pola parte de atrás, para que acabe de secar en un sitio seco e resguardado da chuvia, da intemperie, así ás oscuras, secando durante unha semana ou dúas. E despois digo vos como lle quito isto. E aquí, así en caixiñas, deixo que acaben de madurar. Poñolle unha flor a cada unha para saber que estas son de color tella e estas son as de color amarillo, porque senón despois non se distingue. E agora, o que eu fago é quitarlle como isto que teñen por arriba. E estas son as pipas que vamos a jardar para plantar girasoles o ano que ven. E, por exemplo, a esta cinia, a esta fermosísima flor, moi útil tamén na horta, aparte de que ten moitos colores, é moi bonita, é moi atraente tamén de bichos beneficiosos, mariposas, mariquitas, abejorros e demás. Pódese jardar a semente en calquera momento en que vexamos na planta que hai unha flor así. E as sementes son estas tamén. Este cardo azul, no verán está todo azul, os seus capullos, o tallo, está todo completamente azul. Pois este hai no que coller así, cando xa ten os cardos secos. E estos jardos tamén, un par de meses ou 3. E despois desfánselle os capulliños estes, desfánse e aquí están as sementes. Plántase tamén en febreiro ou así. Estas que son as favas dos 5 anos que xa vos falín delas e xa volas enseñín ou volas enseñaron. Hainas de varios colores. Esta debe de ser violeta, mirade que bonita e que grande. Este é color rosa e estas que son un pouco máis blancas. Bueno, son blancas de todo tamén. Pois estas, si as temos plantadas, podémoslas ter para sempre, porque rebrotan das súas propias raíces. Pero tamén temos unha maneira de conseguir semente. Aquí temos, mirad. Esta ainda está moi verde, estas xa están para apañar, porque xa van indo máis maduriñas, pero se as deixamos secar así, como esta, ou como estas, se quedan así secas, que xa fan ruído dentro, xa están secas. Entón, estas tamén se poden comer, pero hai nas que hidratar, porque sería unha legumbre seca totalmente, había que hidratar 24 horas para poderla comer, ou jardala para semente. E esta daqui é a planta dos alquequenges. Si se coida ben, non hai que plantalos nunca máis, porque xa el solo volve a brotar ou así. Pero se queremos jardarlle a semente, son tan inteligentes estas frutas que isto é para protegerse, para que os paxaros non a coman antes de que poda reproducirse. Todo o mundo evoluciona para sobrevivir. E unha vez que o fruto vai estando máis maduro, a mesma cápsula vai perdendo a parte da folla e queda solo como se foran uns nervios. Cando xa está moi madura, a cápsula desfaise para que podan salir as sementes. Supervivencia! Esta sería a mellor maneira de jardalo. Deixalo así e despois sacarlle as sementes, porque xa el se descompón el solo e quedan solo sementes. E plantar as sementes tamén, pois,
para que non lle colla moito o frío, pois depende do sitio, pero en xaneiro ou febreiro. Este é o meu millo, que tamén vai genial, pero é un millo especial, millo de palomitas de maíz. E a semente do millo, deste que planto eu, leva con mijo non sei cantos anos, pero é a mesma semente ano tras ano tras ano que a agardo eu. Teño unhas espigas que son violetas e outras que son amarillas, pero todas fan palomitas de maíz blancas. De feito, se as mezclo para facer palomitas de maíz, non se lle aprecia a diferencia á hora de comelas. Pero non quero perder a semente, entón sempre planto das dúas. E entre o millo sempre planto tamén xudías. Esta é unha xudía que se come así, cosida. Mirad que tierna. Si non dou comido delas porque só unha planta dá moitísimo, ou bueno, aquí na miña horta dá moi ben. O que fago é deixalas engordar e consígolle, fago lentellas, jardo lentellas. Deixo que engorden e crían dentro semillas, tamén as gardo para o ano, claro, pero cando estean máis maduras, porque hasta agora están demasiado verdes, vedes? Gardoas e ten unhas lentellas moi boas para facer fabadas ou para facer po caldo ou así. Bueno, non son verdes, suelen ser blancas, o que pasa é que ainda están sin madurar, pero quería volas enseñar. Cando estean secas, tamén as collerei para gardar para o ano. A caléndula é unha flor que todo mundo debería de ter na horta, por bonita, por beneficiosa e porque ten un montón de propiedades, porque estes pétalos quedan bonitísimos en unha ensalada e moi ricos, porque lle pode dar color e sabor a un montón de platos. E a maneira de gardala, a semente sería así. Cando xa está seca, faiselle así. E estas cousiñas que parecen como gusanitos son as sementes. Pero bueno, isto si vivides en un sitio onde haxa moitas heladas no inverno, porque senón, solo con deixala estar, xa ela se reproduce. Estas son caléndulas, todas estas son caléndulas que eu podo arrancar daqui e plantalas en outro sitio. Ou mesmo plantalas en masetas, por exemplo, e poñelas a resguardo durante o inverno, e despois na primavera volvelas a traer para a horta. Todo isto son caléndulas que naceron elas solas de haber tido aquí esta planta, que agora xa a pudín, pero todos esos son caléndulas. E para conseguir semente de lechuga, por exemplo, eu o que fago é a lechuga que quero que me grele, corto o tallo e deixolle quedar o cañoto enterrado na terra. E así bota como uns fillos pequenos que enseguida grelan, porque teñen moita forza no cañoto e o que fan é grelar. Isto, pois fai uns meses era unha lechuga, cortina, pero deixinlle aquí o cañoto, e entonces saca fillos e deixo que vayan arriba. Entonces é cando grela, é un tipo de lechuga así oscura, e todo isto van a ser sementes. Despois, cando estean maduras, gardareinas. É o mismo con esta lechuga. Tamén era unha lechuga que era destas verdes, e cortina, e deixina grelar para arriba. Vedes? Estos serán sementiñas de lechuga. A semente do puerro córtase, o sea, isto cortaríase cando este cañoto, o tallo que ten, estea castaño, estea seco. Vedes que o tallo xa está completamente seco e faise como entonces córtase e ponse a secar boca abaixo. A ver, con deixar grelar 2 puerros chega de sobra, de feito chegaría un, pero bueno, eu sempre deixo 2 por se un me morre ou así. Pero quería vos enseñar unha curiosidade que ao mellor non sabedes. O puerro abaixo chega a facer como un bulbo. Se se deixa medrar, fai como se fora unha especie de bulbo de cebola, como se fora dos tulipáns e así. E ese bulbo multiplícase e pode botar puerros, mirad, vedes estes 2 puerriños? Estes 2 puerriños chegan a ser puerros grandes e
e pódense consumir como calquera outro puerro. E iso son da reproducción do bulbo de haber deixado tanto tempo para collerlle as semillas. Vou vos enseñar as sementes porque estas sí que xa están para poder sementar. Tamén estaría para apañar, recoller e gardar as sementes da tetragonia, que tamén xa vos falín dela. A tetragonia podedes gardar a semente así, castañas, ou as que son verdes pero que están un pouquiño amarilliñas, que están como secas, vedes? Por exemplo, esta. Eu é unha cousa que nunca gardo en sementes porque de caeren elas solas. Mirad, esta é unha pequeniña planta de tetragonia que nasceu aquí na soliña. Nacen elas solas. Vedes? Aí a deixo, por si teño así a quen facerlle un regalo. O prisel tamén é unha planta estrella na miña horta. Planto moitísimo, planto por todos os lados. E sempre deixo un a grelar, vedes? Este, que aínda non están as sementes ben curadas. Vedes? Deixo a grelar para tamén sementar eu das miñas sementes e así sempre ter moitísimo prisel na horta. Ese sí que atrae ben as mariposas e as mariquitas. Outra planta que a min me gusta moito é a corneta. Algunha xente preguntoume que eran esas cousas verdes que lle salían á súa cala. As calas reprodúcense máis ben por raíz, pero si temos, por exemplo, moitas xuntas, pódense polinizar, e se non tamén o podemos facer á man, nós con un pincel. Pero si se polinizan ben entre elas, o que conseguimos é que o estambre que ten no medio, o pitoco amarillo, se convirte en sementes. Esas sementes inflan, e crían como se fose unha espija. Pois, ben, esa espija van a ser sementes de calas, o sea que é unha maravilla que che pase eso na túa planta. Vouche explicar como gardar esas sementes para poder reproducir as túas calas infinitamente. Bueno, eso pasa máis ben nas cornetas, nas calas que compramos, esas que son de colores, porque antes para ter unha corneta de color había que ir ao estranxeiro, dios mío. Non había maneira de conseguila, pero agora é máis fácil xa de conseguilas, non? Esas non son tampouco tan tremendamente caras. Esas como teñen miles e miles xuntas no mesmo sitio para producilas e cando teñen a flor para poder vendelas bonitas, pois entón ao estaren tan xuntas son capaces a polinizarse entre elas moito mellor. Por eso, as que compramos lle suele pasar eso de que lle sale esa espija de color verde e as que temos na casa non lle pasa. Por que? Porque ao estaren tan xuntas e nun sitio pechado, pois polinízanse mellor entre elas. Hai que deixar que maduren na mesma planta, así que hai que seguir coidando a planta hasta que isto estea maduro, hasta que estea seco de todo. Esta espija chega a ter moito peso, pésalle moito e pode romper, de feito a mí xa me doblou por aquí. Entón, se é moi grande, o que vamos a facer é apoiala en algo para axudarlle mentras non acabe de madurar e seguir coidando a planta como si non fose a morrer. Seguimoslle botando agua, seguimosla coidando para que siga alimentando as semillas porque teñen que madurar na planta, non llas podemos quitar antes porque senón serían unhas sementes inmaduras e non estarían ben para germinar. Vedes, a min doblouseme xa por aquí. Por iso é importante apoiala en algo. Daqui salirán un montón de sementes. Pero, como hai que collela é cando xa está así. Seca de todo, así é como podemos quitar xa da planta. Vou vos abrir unha, aínda que estas, unha vez que está seca, aínda é mellor deixalas en dentro destas cápsulas para que sigan madurando, porque siguen alimentándose da cápsula que a rodea. Pero eu vou vos a abrir unha para que vexades como son as sementes. Pois esta sería unha sementes de calas novas para o ano. Outra das cousas que tamén está para recoller e para gardar, os fiunchos, os anises.
Eu jardos, pero non para plantar, nin para sementar, porque a planta eu teño ali unha na horta e xa nasela sola todos os anos, non me preocupa. Pero eu jardolle as sementes, primeiro seco a ben, e agora jardolle as sementes para facer infusións, basicamente, porque é moi digestiva e me gústame. E máis botolle tamén así, ás veces, as galletas ou algún bizcocho tamén. O que fago é quitarlle así os grans, quitarles ben. Algúns non lle salen, hai que facer así, de que están ben quitos, vedes? Aquí, unha peneiriña. E quitar os bichiños. E outra cousa que tamén está para jardar é o ourajo, que hai un dito aquí que di que o ourajo hai no que coller despois do primeiro orballo de agosto. Xa está seco, porque tamén o teño xa todo sequiño e xa se pode jardar ben. Este hai no que jardar sin humedad ninguna, non pode ter nada de humedad, porque senón colle mal olor. E agora así, en riba dun trapiño, vou no desfasendo. E agora jardo así nun cacharriño destes de plástico que eran do azúcar glas. E así podes abrir por aquí e botar moito, ou abrir por aquí e botar menos. E esta é neviña de cor, que tamén hai que deixar secar e despois hai na que mallar, hai que facer así e xa lle van caendo as sementes. Esta é neviña, pero de brécol. A neviña, cando se jarda, hai na que etiquetar moi ben e poñerlle ben o nombre, porque todas son iguales. E despois non sabes cal é cal. Calquera dúda que teñades, pois podedela poñer abaixo nos comentarios, vos escribídema. Eu, pois, responderei si sei, porque tampouco non son ninguna experta, nin química, nin bióloga, nin así, pero eu sei o que me funciona a min. Entón, vos facede preguntas que eu xa vos responderei si sei. Non vos marchedes sin darlle ao like e sin suscribirvos se ainda non estades suscritas, vale? E se xa me queredes axudar un pouco máis e compartir o vídeo, sin permiso, avante toda! Sabedes que isto de recoller sementes non ten nada que ver con unha fecha, nin con un mes, nin con unha temporada. Todo depende. Depende de cando madure a planta e de cando haga que volver a sementar. Así que, cando as plantas teñen as sementes para recoller, haillas que recoller e jardarllas, e nada máis. Dei que lojiño!